A Asociación de Empresarios de Ribeire e Vía Mare poñen en marcha unha nova edición da Noite Branca. 41 establecementos participan o sábado 9 de suño na 11ª edición da Noite Branca, unha xornada na que o pequeno comercio de Ribeira ofertará interesantes descontos de ato 50% e varias actividades coas que dinamizar as ventas. Trátase dunha xornada de festa organizada pola Asociación de Empresarios de Ribeire e Vía Mar en colaboración co Concello, onde as compras nos comercios de proximidade irán acompañadas de degustacións, música, actividades e animación de rúas. Moda, calzado, decoración, produtos de perruquería ou iluminación son algúns dos comercios que veñen de unirse a este evento. Este evento participarán 41 establecimentos de Ribeira, que é un éxito rotundo porque nunca tivemos tanto, tantos establecementos que, que participaran. Entón, eh, xa é un evento moi consolidado, xa que estamos na 11ª edición, e o prato forte desta xornada van a ser, como sempre, os descontos, que van a ser, hai comercios que van a ter no, 20, 30, pero hai algúns que xa nos dixeron que van a ter ata o 50% de desconto, Na, na produtos, e entonces destacar que cada vez, como dixen antes, son máis o número de establecementos que se animan a este tipo de eventos que é un evento que beneficia a todo o Ribeiro no seu conxunto, porque non só beneficia aos comercios que participan, senón a todos os demais, e que é gracias aos 41 que facemos este tipo de actividades. Os comercios participantes levarán un distintivo e decoración elaborada por usuarios do Centro de Día de Alzheimer e do Centro Terapéutico Agadea. Adea queríamos facer extensible este agradecemento á Asociación de Empresarios, porque sempre contan con nós para este tipo de iniciativas. Este tipo de iniciativas para a asociación son eh, algo moi importante, xa que nos permiten visibilizar e sensibilizar sobre a patología do, do Alzheimer e, sobre todo, poñer en valor o traballo terapéutico que facemos cos usuarios no día a día. Para eles é moi importante, moi gratificante, ademais, ver a súa labor pois, nos distintos establecementos. E, e, bueno, simplemente destacar esa, esa labor de sensibilización que se nos permite a través destas, destas iniciativas. O Concello de Ribeira colabora coa disposición de hinchables para desfrute dos máis noviños. Estarán na praza do Concello de 11,30 a 1,30 e de 6 a 8. Desde a Concellería de Comercio vamos a axudar sempre, como sempre, diversas eh, actividades que se van a facer tanto de hinchables que van a ser na plaza do Concello que cun horario de mañán de 11.30 a 13.30 e pola tarde de 18 a 20 horas a maiores este ano vamos a ter tamén uns puestos de palomitas que serán de, de balde, serán gratuitas para todos aqueles que se acerquen a eses puestos e terán un mismo horario cos hinchables Tamén a animación musical polas rúas, especialmente polos comercios colaboradores, que, como ben dixo a representante da Asociación de Empresarios este ano, pois, parece que baten o récord, que son moitísimos. Entón, esa animación cultural vai a axudar a que todo o mundo este un poquinho máis alegre, e compre, porque o pequeno comercio falta lle fai e eh, deben de tomar isto sobre todo non xa como unhas compras normales sino como unha inversión, como unha inversión que repercute en todos os eh, veciños do Concello porque están invertindo principalmente en creación de puestos de traballo e eh, en riqueza para, toda, para todo o Concello non? Tende o Concello de Ribeira dende a Asociación de Empresarios convidan a participación Os comercios estarán abertos ata as 10 e media.